Moi boas, míster, que tal? Antes de nada, moitas felicidades por o resultado obtido nun encontro onde o equipo empezou moi ben, onde supo organizarse, pero a medida que foron pasando os minutos, sobre todo na segunda parte, veuse unha situación bastante complicada onde o Betanzos meteu un gol e meteuse moito no encontro. Como valoras ti a actuación dos xogadores no día de hoxe? Boas tardes. Bueno, o partido quizáis foi un pouco diferenciado entre os primeiros 25 minutos que empezamos 2-0 gañando e o resto do partido. Un pouco perezosos. Eu creo que cando se viron 2-0 xogando contra o último clasificado pensaron que, bueno, bajaron unha marcha e nós, se baixamos unha marcha, somos un equipo normal. Temos que meter intensidade, temos que apretar, temos que estar rápido con balón, buscar o home libre rápido, estar mentalmente ágiles, se queremos facer o que queremos facer. Senón, evidentemente, hai que pegarlle para arriba, porque senón non estamos preparados para xogar este tipo de fútbol. Independentemente de 3 puntos moi importantes onde nos acercan máis ao obxectivo do playoff, xa sacándolle ao sexto clasificado 10 puntos. Os resultados desta xornada foron bastante bons para nós, onde os equipos de arriba empataron e perderon. Como ves ti a reta xa final de Liga? Moi contentos. Sabíamos que había enfrentamentos directos, é certo que aquí todo o mundo está xogando algo, a Liga está preciosa, os da baixo hai moita xente implicada, arriba tamén hai moita xente implicada, hai moi poucos equipos que a estas alturas non estén xogando nada, entonces eso fai que todo se iguale. Dos 6, bueno, decías ti, dos 6 primeiros somos o único equipo que gañamos, e costounos, na casa contra o último clasificado, costounos, pero moi contentos, creo que tenemos que estar moi contentos, creo que é o momento de valorar todo o que estamos facendo. Os xogadores estaban a rematar o partido, non estaban de festa, estaban outra vez cabizbajos, é o que falamos. Eu entrei dentro, normalmente non entro, e hoxe entrei para felicitalos, para dicirlle que é difícil o que están a facer. É certo que ter esa exixencia é bo, pero a veces hai que pararse a pensar que todo o mundo estálle a costar, nadie gañou de arriba e ti gañaches. É importante, e ao final os últimos 10 minutos tampouco nos generaron nada, era máis un tema de nerviosismos, temos que aprender a gañar, a non ter medo a gañar. Eso, bueno, custanos un pouco, pero moi contento. Próximo a visita o de Ourense, o primer clasificado, xóganse ganar a Liga nestes últimos encontros. Un partido para disfrutar, sobre todo, porque é un campo precioso, vai haber moita afición, creo que, independentemente do resultado, obviamente que hai que ir a gañar, pero independentemente, eu creo que se pode facer algo moi bonito. Que esperas ti o seguinte encontro? Bueno, un partido precioso. O empate desta semana e o empate do Villalbés fai que seguramente o Couto sexa unha caldeira, vai a haber moita xente, entonces que disfruten os xogadores. Vamos salir sin miedo, vamos salir a competir como sempre, vamos a ser valientes, eso estamos segurísimos neste vestiario do que vamos a facer. É un partido para disfrutalo. Queremos gañar, vamos a intentar gañar, vamos a ir sin medo, xa saben eles tamén, e a disfrutar do ambiente, a disfrutar que sexa un partido moi bonito, que gañe o mellor, e a disfrutar dun partido. Xa para finalizar, volveu o campo a estar cheo, a afición volveu a responder. Nun domingo no que había moitos eventos na Redonda, a xente parou e veu aquí ao campo. Unha mensaxe que queiras dedicarlle á afición? Bueno, moitas grazas, é evidente que hoxe, bueno, creo que non están contentos con o xogo que fixemos, custoulles entrar no partido, temos que facer que a grada se implique e que se meta no partido, e hoxe, bueno, custoulle entrar. É certo que no minuto 70, cando meteren eles o gol, creo que a grada arrancou e os xogadores o notaron, porque, bueno, nos necesitábamos, empezaron a animar, estaba o campo moi calado, porque veían un 2-0 e a xente non estábamos xogando ben, é normal, estaban un pouco perezosos, pero é certo que cando os necesitamos estiveron aí, apoiaron o equipo, é importantísimo. Moitas gracias. A ti.